Asunta activa unha liña de axudas de ata 10 millóns para reparar os danos causados polos lumes de agosto, restaurar os valores naturais e reactivar a actividade económica das zonas afectadas. Así o explicou o presidente da Asunta na rolda de prensa celebrada tras o Consello. O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, destacou na rolda de prensa do Consello a aprobación do decreto de medidas urxentes para axudar á reparación dos danos causados polos lumes de agosto, restaurar os valores naturais e reactivar a actividade económica das zonas afectadas. Logo de precisar que a partida que se habilita ascende a 10 millóns de euros, Feijóo aseverou que esta liña será compatible con outras subvencións ou indemnizacións aos que poidan ter dereitos afectados até chegar ao límite do valor do dano producido. Se traducimos en feitos o compromiso que adquirimos semanas atrás para compensar os afectados polos lumes forestais na comunidade autónoma. Aprobamos unha liña de axudas de ata 10 millóns de euros para financiar os danos que se puderan producir e, sobre todo, a repoblación e a reforestación das zonas afectadas. Estas axudas son compatibles con outro tipo de subvencións ou indemnizacións ou que poden ter dereitos afectados. Galicia está moi agradecida, sigue moi agradecida a todo o dispositivo contra os lumes, que está tendo un éxito importantísimo nas peores condicións climatolóxicas que vivimos, polo tanto, polo menos no tempo que recordamos, e tamén hoxe queremos amosar a nosa gratitude adoptando un acordo do que deu conta o Conselleiro de Facenda para mellorar as condicións retributivas e tamén as condicións de traballo dos 2.000 traballadores que pasan a ter a consideración de bombeiros forestais, os que se lle ofrece voluntariamente a posibilidade de convertirse en funcionarios públicos da comunidade autónoma. Así mesmo aseverou que poderán acceder a ela dentro dos 200 concellos delimitados como zona afectada os propietarios ou usufrutarios de vivendas que sufrisen danos, os titulares de establecementos comerciais, mercantís, industriais e turísticos en que se producisen danos derivados directamente dos incendios, os titulares de explotacións forestais, agrícolas e gandeiras que sufrisen danos ou perdas provocadas directamente polos lumes, e as entidades locais para facer fronte aos gastos derivados das actuacións que levaron a cabo para paliar as consecuencias dos incendios. O responsable do Goberno galego subliñou que a Administración Autonómica impulsará a creación dunha comisión conxunta coa Administración Central, as deputacións e os concellos afectados. Avanzou, ademais, que a vicepresidencia encargarase das axudas ás entidades locais. Facenda terá competencia nas axudas por danos persoais. O Instituto Galego de Vivenda solo farase cargo das axudas relativas aos danos en vivendas. E a Consellería do Medio Rural asumirá a reposición de infraestructuras afectadas nas explotacións agrícolas e gandeiras. A maiores, ábrese outra liña para mellorar as pistas forestais e a captación de auga ou evacuación de augas de escorrentía, reparar ou repoñer peches gandeiros e peches alternativos que sosteñan as cabanas afectadas, e suministrar balas de palla para determinadas pendentes co fin de evitar erosión por choivas. Durante a rolda de prensa, Feijóo reiterou o agradecemento de todo o pobo galego aos equipos de extinción. Sobre este punto, o titular da Xunta referiuse tamén ao acordo acadado con todas as organizacións sindicais que vai beneficiar a 2.000 profesionais adicados á loita contra o lume, que pasarán a ter a consideración de bombeiros forestais. Por outra banda, a Xunta dá un paso máis no compromiso coa revitalización da sociedade galega coa creación do Observatorio Galego de Familia e da Infancia. Creamos o Observatorio Galego de Dinamización Demográfica. A creación deste órgano sigue supoñendo os pasos que estamos a dar co compromiso coa revitalización da sociedade galega e o fomento do intercambio xeracional. Os poderes públicos podemos impulsar medidas a prol das familias e o que temos é que estar coordinados e coñecer con exactitude as distintas políticas e tamén as distintas propostas desde o punto de vista internacional que están dando éxito nos países que levan décadas impulsándoas. Feijóo incide na importancia de manter como prioritarios os servizos de apoio á familia e refírese ao avellentamento como un dos maiores desafíos aos que se enfronta Galicia no medio e longo prazo.